Os deportes tamén son para o verán, e senón que lle pregunten a estes nenos e nenas que dende o 3 de xullo desfrutan do campamento urbano Lumieira. Tenemos 50 niños entre 4 e 14 anos, máis ou menos. Ao longo deste mes practicarán cerca de 30 deportes, entre os que se atopan algúns tan coñecidos como voleibol. Porque xa estou apuntada, gustame facelo e practicalo pola súa forma. El fútbol. Fútbol, e por qué? Porque juega al fútbol e me gusta mucho. E outros considerados minoritarios que terminan resultando do máis atractivo para algúns. Piragüismo, gustame moito. Piragüismo. Porque voy por el agua y me gusta, es parecido a un barco y me encanta ver, me gusta mucho ver el agua, los hay algunos peces pequeñitos que hay, peces. Piragüismo. ¿Habéis practicado ya piragüismo? Sí. ¿Y por qué te gustó? Pues porque había que remar y nunca había probado, era la primera vez y me salió muy bien. Escalada. ¿Y por qué? Porque eu penso que tamén é unha maneira de conectar coa natureza e así tamén potenciamos a forza dos brazos. Incluso, algúns como squash, aínda o hai que explicar. É un frontón que le tienes que dar con a mano contra a pared intentando que o outro non llegue para darle. Pero o obxectivo deste campamento é que desfruten e que proben todos os deportes posibles e así poder elixir o que máis lles gusta. Facemos de todo un pouco, a verdade, tanto actividades coñecidas por todos os nenos como son fútbol ou voleibol, axedrez tamén, non actividades tan físicas. Temos días que vamos á piscina ou a educación vial, por exemplo, e logo temos actividades como hípica ou gimnasia artística que faremos a semana que ven. Un porcentaxe da recadación destinarase a proxectos de desenvolvemento e educación da ONG Axuda a Nicaragua. O campamento, que ten lugar en distintas instalacións do Concello de Lugo, rematará o 31 de xullo cunha festa de despedida e co desexo de poder repetir o ano que ven.